O proxecto que vende saír a licitación ten por obxectivo unha transformación integral do conservatorio, que non só se utiliza como aula de música, xa que a veciñanza fai un importante uso sociocomunitario da instalación. A actuación principal consistirá na mellora enerxética, pasando dunha calificación de A, así como un mellor illamento acústico e alumeado interior. Poñer en valor para que sexan unhas instalacións completamente modernas, actualizadas e, por tanto, que se sirvan realmente para o uso que están tendo a día de hoxe, que é unha sala de usos polivalente para todo tipo de actividades, ben sexa pois de baile, como de música ou como obras de teatro e actos sociais para toda a parroquia. Dentro do Concello de Ribeira imos facer un investimento de máis de 628.000 euros, cos que pretendemos facer unha reforma integral desa edificación. En primeiro lugar, poñéndolle unha envolvente térmica axeitada ás condicións de uso actuais para que as persoas que visitan esa instalación non teñen que pasar pois frío no inverno e altas temperaturas no verán, porque a todos vemos como está actualmente a cuberta, non? Contémplase tamén unha mellora no exterior do inmoble a modo de adro, habilitando un espazo para albergar actividades cando o tempo permita. Unha actuación tamén no exterior que é facer como unha especie de continuo entre o interior e o exterior que poida servir deses ventanais para facer actos tamén na vía pública e que as entidades que actualmente utilizan o Conservatorio de Aguiño pois poidan dispoñer dun espazo que nos meses de verán e tamén nos días de inverno que se haxa bo tempo, pois que poidamos ter un exterior onde poder que sirva como punto de encontro para a parroquia de Aguiño e poida ser pois utilizado por todas as veciñas e veciños. O importe de licitación supera os 600.000 euros con cargo ao Programa de Impulso á Rehabilitación de Edificios Públicos. As empresas interesadas dispoñen ata o 26 de marzo para presentar as súas ofertas.